Xa comezou a tempada de alerxias que este ano se prevé especialmente complicada, Bea. Si, as continuas chuvias deste inverno e tamén as temperaturas suaves favorecen o crecemento da vegetación. Isto fai que a concentración de polen na atmosfera sexa maior, sendo unha das principais causas de alerxia respiratoria. Esbirros, conxestión nasal, tamén conxuntivitis son algúns dos síntomas que xa comezaron a sentir moitas persoas, pero o pico grosso desta tempada será a partir de abril ou maio, que é cando florecen a maior parte das gramiñas, unha tempada que, segundo os científicos, cada vez se alonga máis debido ao cambio climático. No alto da Facultade de Ciencias en Ourense, estes aparellos recollen a concentración de pole que hai no aire. As continuas chuvias fixeron que as especies de inverno floreceran máis tarde. Entonces temos agora a cantidade grande de polen das especies hibernais que xa deberían de estar acabando a súa floración. Con esas choivas que hubo tanto en decembro como en xaneiro, se espera unha tempada bastante complicada para todas aquelas persoas que son alérxicas a gramíneas, porque con toda esa chuvia o que vai ocorrer é que as gramíneas florezan con máis forza. Neste laboratorio analizan os datos. Estaríamos vendo gramos de urticas, estrugas, que é este pequeniño de aquí, E elaboran mapas para predecir a incidencia e axudar os alérxicos. A especie que vai ter un maior risco son as estrugas. Os días soleados empezou a haber algúns pacientes con síntomas de picor de nariz, de ollos, aínda que o máis gordo aínda está por chegar. Aínda que as maiores complicacións agárdanse antes do verán, cando florezan as gramíneas, tanto na consulta como na rúa xa comezaron os síntomas. Me pican los ojos, la nariz y la piel. Fai unha semana empecé xa estou ca nariz que non teño nin voz. O cansancio por as antihistamínicos, e picor de ollos, a veces produceche problemas de asma tamén, e cada vez hai máis polen, non sei que pasa, que é horrible. Co cambio climático que estamos sufrindo, estas estacións polínicas alónganse un pouco. Comezan antes e finalizan máis tarde. Ter os tratamentos a man para facerlle fronte á alerxia e evitar a exposición ao pole son as principais recomendacións. Ter as ventanas cerradas, protexerse cando non hai máis remedio, pois utilizar gafas de sol, unhas mascarillas para protexer as vías respiratorias. Procuro non ir moito pois o típico monte, intentar evitar zonas pois eso con moitos árboles e tal. Hai que lavarse moitísimo o pelo, porque o pelo acumula moitísimo polen e vas á cama co pelo cheo de polen e despertaste pola mañá fatal. Un problema que afecta a unha de cada 4 persoas e cada ano diagnostícanse máis casos.